O Concello de Boiro traballa para dar unha segunda vida aos edificios públicos do Concello. O primeiro dos edificios que se puso en funcionamento foi a antiga Escola Unitaria de O Saltiño. A antiga Escola Unitaria de Ferreiros e a Unitaria de Escarabote asináronse temporalmente a dúas entidades. En xaneiro continuarase co cuartel vello de Boiro para usos sociais e comunitarios e co edificio das colonias. O Concello de Boiro está a reasinar os espazos públicos e entidades do municipio. Para iso estáse a revisar o estado actual, usos e actividades de todos os edificios para poder regularizalos e darlles unha segunda vida àqueles que están en desuso. Un proceso que é lento e se está facendo pouco a pouco nos distintos centros para que poidan darlle un mellor servizo aos veciños. O primeiro dos edificios que se puso en funcionamento foi a antiga Escola Unitaria de O Saltiño, que ata fai poucos anos funcionou como escola, pero que agora estaba abandonada. Este espazo cedeuselle a dúas entidades deportivas que se encargarán de facer o mantemento e acondicionalas para desenvolver con comodidade a súa actividade e poder usar as instalacións como sede, despacho, almacén e sala de xuntas. A antiga unitaria de Ferreiros asinouselle temporalmente a unha entidade e tamén se asinou a unitaria de Escarabote, unha aula para unha entidade cultural. Seguirase acondicionando espazos para acoller outras. Dende o Concello estase equipando tamén os edificios públicos de mobiliario que estaba sen utilizar no almacén do Concello para revitalizalos e cubrir necesidades, como son percheiros, papeleiras, cadeiras ou mesas. A comezos de 2020 está previsto que se solucione tamén a asignación do cuartel vello de Boiro para usos sociais e comunitarios e tamén o edificio das colonias. A idea do Executivo é ir limpando e acondicionando os espazos pouco a pouco para poder darlles uso e contar coa axuda da Administración para revitalizalos.